Boa tarde a todos e a todas. Imos dar comezo o cuarto e último día das xornadas de patrimonio neste ano, hoxe dedicadas ao patrimonio arqueolóxico. Para comezarmos, etnográfico. Temos hoxe como primeiro convidado da tarde a Santiago Prado Conde, que é mestre especialista en educación primaria e antropólogo, é tamén posuidor do diploma de estudos superiores especializados en antropoloxía social e cultural, arenda que realizará tamén un mestrado e unha tese de doutoramento, pola que recebeu o 12º Premio Vicente Risco de Ciencias Sociais en 2007. Nos anos 2009-2010 foi docente de Trasos Montes e Alto Douro, nos graus de Psicología e Servizo Social. Actualmente profesor asociado de Antropoloxía na Universidade de Vigo e investigador freelance. Igualmente, investigador, colaborador con o Museo Etnolóxico de Rivadavia e con o Centro de Estudos Transdisciplinares para o Desenvolvimento da Universidade de Trasos Montes. Tamén dirixe o programa europeu Oralities, Our Common Heritage, para o Concello de Ourense desde 2007, no que participan as cidades de Évora, Mértola e Idaña Nova, en Portugal, Virgo na Malta, Rávena na Italia e Sliven na Bulgaria. Por tanto, e xa para concluirmos a presentación, acrecentamos con o noso convidado especialista en temas educativos, de patrimonio, antropoloxía visual e desenvolvimento rural, con especial énfase nas relacións entre contorno rural, reformas educativas e políticas públicas, e o seu impacto na promoción do freo da persistente migración da xuventude de orixen rural para áreas urbanas. Temas estes tratados nas múltiples publicacións que ten realizado. E xa sen máis, le dou a palabra ao Santiago. Boa tarde a todas e a todos. Ben, comezar pois dándolle os parabéns á Asociación Cultural Monte da Estrela por organizar estas xornadas, ao meu presentador, a Teresa, porque foi quen contactou conmigo e tan amablemente respostou a todas as miñas inquedanzas. E ben, comezo entón, permítanme que lles vaya a ler, creo que vai ser unha lectura amena, entendible, preparada dentro da oralidade, por lo tanto, creo que se vai a entender sen ningún tipo de problema. Ben, o título é Novas posibilidades patrimoniais no mundo do viño. Eu levo traballando dentro do ano 2002 no proxecto de elaboración do Museo Galego do Futuro, Museo Galego do Viño, que vai a ter sede en Rivadavia. De feito, o que é o edificio xa o poden visitar sempre concertando co Museo Etnolóxico co Concello de Rivadavia, e ali van a estar representadas pois todas as denominacións de orixe galegas, máis viño producido tamén fora e non amparado polas denominacións de orixe. É un proxecto moi ambicioso onde traballamos pois bastantes persoas de distintas disciplinas, da antropoloxía, da arte, da xeografía, da historia, da socioloxía, etcétera. Froito dos meus traballos de campo en tres das denominacións de orixe galegas, que foron Ribeira Sacra, Valdeorras e Monterrei, pois traigolles aquí unha reflexión xuntando esta parte de investigación exclusivamente sobre o mundo do viño e a súa relación co patrimonio. Ben, nas tres últimas décadas estamos asistindo a como o viño se sitúa nunha serie de dimensións, como son as sociais, económicas e políticas, que emerxen por encima da gran maioría dos produtos agroalimentarios. O produto viño adquiriu uns valores que superan o produto final e que se sitúan ao seu arredor. Por exemplo, novas formas de lecer concretizadas no que se coñece como turismo do viño, enoturismo ou mesmo no turismo enogastronómico. O viño converteuse de recurso en produto co fin de transformarse en consumo turístico e así xerar tamén atracción. Das moitas atraccións que podemos atopar no complexo mundo do viño, unha xa denominada cultura do viño, o patrimonio é unha das que na actualidade podemos destacar. Posto que a visita á adega e a activación desta como ben patrimonial converteuse na principal oferta turística. Outros patrimonios, como o inmaterial e o paisaxístico, concretizado este último no concepto de territorio, permiten xerar tamén imaxes nas que o recurso ao turismo e o desenvolvemento poden aumentar a oferta turística reducida á adega.
e xerar así un maior coñecemento para o visitante dos procesos implicados no mundo do viño, que se sitúan, lóxicamente, alén do produto final e da reducida oferta, repito, centrada única e exclusivamente na adega. Nesta palestra, tratarei de expoñer, por unha banda, os distintos patrimonios que podemos asociar e que son recoñecidos socialmente no mundo do viño, e doutra banda, centrareime na relación entre estes e outros patrimonios e os actores implicados. Polo que nos deteremos nun dos grupos sociais que adquiriu un significativo protagonismo nas denominacións de orixe galega. A relación existente entre o produto viño e o patrimonio é, como en todas as relacións nas que o patrimonio ocupa un lugar significativo, unha relación complexa e non carente de conflito, porque nos procesos de patrimonialización xéranse sempre xerarquizacións de determinados elementos en detrimento de outros moitos. Polo que é preciso diferenciar entre a posta en valor e a activación. A activación do patrimonio exixe unha negociación cos poderes políticos e con outros poderes fácticos da nosa sociedade. No produto viño, un destes poderes xira en torno aos medios de comunicación, porque estes axudaron, de maneira especial, a que o produto viño se transformase en símbolo de moitas terras e adquiriu prestixio, porque se atopa tamén, isto entre aspas e subliño, entre os bens de consumo extrañados polas clases medias e posuído polas élites. Polo motivo aludido, o estatus de moitos dos consumidores permítenos entender tamén o incremento prestixioso do produto viño. Comecemos cun pequeno percorrido pola historia do concepto de patrimonio co fin de xerar unha maior clarificación do que se trata de mostrar. O concepto de patrimonio nace cos cambios ocorridos no século XVIII, principalmente por mor da Revolución Francesa. O novo concepto de Estado-Nación e a entrega aos Estados de moitas das reliquias da Igrexia, monarquía, etc., permitiron tomar conciencia do patrimonio como ben público e xerouse así a nacionalización dos devanditos bens, asociándose o patrimonio primeiramente ao histórico e artístico. A idea de monumento será impregne esta primeira época e o patrimonio defínese como aquel creado polas clases hexemónicas, posto que son estas as que definiron o que era ou non era patrimonio, co obxectivo manifesto de construir a nación a través do pasado e legitimar así o proxecto político-identitario. Atopámonos, por tanto, cun concepto de patrimonio que mira ao pasado e toma conciencia deste para levar a cabo a súa construción. O contexto de nacemento do patrimonio, pensado principalmente nos bens construídos, permítenos entender os motivos polos que a adega emerxeu como ben patrimonial principal no mundo do viño. A adega, como patrimonio tangible e inmoble, foi o lugar elixido para que os visitantes poidan mirar o viño, achegarse a un monumento cunhas características máis ou menos interesantes, coas súas peculiaridades, coas súas construccións diversas nas distintas zonas produtoras do mundo, e mesmo, hoxendía, con deseños de afamados arquitectos que xeran valor engadido ao produto final, en sí mesmo e o lugar no que se atopan situadas. Vense ser este, única e exclusivamente, unha pequena aldea ou unha ampla rexión. A adega supón o inicio e o fin dunha visita. Tanto nos centremos na dun pequeno colleiteiro como na dun gran adegueiro. E a éstase da devandita visita vai xerar dunha ou outra maneira a admiración e o respecto. A concepción do patrimonio exposta, baseada únicamente no ben monumental ou edificio, foise transformando co paso dos anos, principalmente coa adxectivación do patrimonio como cultural. A adxectivación cultural supuxo un cambio radical e revolucionario porque os obxectos deixaron de constituir o único foco de atención e pasaron a cobrar importancia os grupos sociais que os seleccionan e definen como patrimonio. Amplíase así a idea de patrimonio a calquera manifestación significativa dunha práctica cultural e pásase
a prestar atención tamén aos materiais de épocas pasadas, aos elementos do folclore, aos documentos históricos, etc. etc. Uns cambios que tamén influíron nos bens a protexer e a conservar e na creación de legislacións específicas nos distintos estados nacionais ou nas comunidades con competencias propias nesta materia, como é o caso do Estado español. No que, ademais da lei estatal, atopámonos con legislacións específicas nas chamadas comunidades autónomas que teñen adquiridas competencias en materia de patrimonio. Os cambios para que a adxetivación como patrimonio cultural substituíra o denominado patrimonio histórico-artístico deberonse a que as razóns para preservar os obxectos débense aos valores que estes representan ou son capaces de activar. Tal e como concluiu en Italia a Comisión Franceschini xa nos anos 60 e que foi quen institucionalizou a noción de ben cultural. Tamén as achegas da chamada nova museoloxía o propor un novo vocabulario centrado en territorio, patrimonio, comunidade no canto do xa clásico edificio colección visitantes. E desta maneira, os grupos sociais situados fora do control político, económico ou religioso foron capaces de xerar novas propostas e mesmo reivindicar o recoñecemento das súas propias características culturais. A Convención para a Protección do Patrimonio Mundial, Cultural e Natural supuxo a importancia adquirida pola UNESCO ao explicitar que era necesario ampliar os vellos criterios para definir o patrimonio histórico-artístico, co fin de que tiveran cabida outros patrimonios ate o momento non recoñecidos. Por último, as reivindicacións dos excluídos do poder para que se tivesen en conta tamén as súas especificidades e puxose en cuestionamento o modelo patrimonial elitista. Por tanto, a adxetivación como cultural do termo patrimonio permite introducirnos noutros patrimonios que tamén están presentes na década e que non se tiveron en conta ou que simplemente foran excluídos por non ser cualificados aptos para activar e así transmitir. Ou ben asumido como patrimonio edificio a adega, xurdíronlle outros elementos presentes nesta que enriqueceron a súa posta en valor e que se encadran, por exemplo, na elaboración do viño. A degustación do viño na vella adega, na que estaba ausente o aceiro e que se podía entender como un misterio de escuridade, no que o cheiro e a calor estaban presentes, deu lugar a que se poñan tamén en valor os coñecementos existentes, por exemplo, nas mesturas de determinadas variedades autóctonas ou mesmo con outras chegadas de fora do territorio que xa son recoñecidas e prestixiadas. E que viños denominados de autor, de colleiteiro ou como é o caso da denominación de orixe Ribeira Sacra, co vello latinismo sumum, co fin de recoñecer certos viños como os de maior calidade e será así unha certificación que tamén xera valor engadido ao produto final. Xunto ao ben imoble, emerxeron novas valoracións e activacións patrimoniais, nas que outros bens cualificados mobles, por exemplo, moitos apeiros de labranza ou para vinificación xa en desuso, adornan moitas adegas co obxecto de dar testemunho de que tradición e vanguarda atópanse en armonía e mesmo que a memoria é transmitida e está presente a continuidade a través do obxecto. Este breve percorrido a cabalo entre o concepto de patrimonio e os patrimonios vinculados ao mundo do viño é preciso completalo tendo en conta outros patrimonios que nos últimos anos reivindicáronse, como son o patrimonio inmaterial ou intangible e o patrimonio paisaxístico. O patrimonio inmaterial non pode disociarse do patrimonio material como se fosen dúas partes que actúan autónomamente, como parece que nos teñen afeitos a ver. É dicir, a definición do patrimonio non é a suma das partes material e inmaterial, senón a imbricación, a interrelación delas co fin de alcanzar e entender o seu significado. Calquera patrimonio, sexa o que for a forma do obxecto, e o polos valores que ten asociados. Se resalte o aspecto artístico, histórico ou documental, etc.,
E eses valores son non tangibles. A inmaterialidade débese ao feito de recoñecer e resaltar, en primeiro lugar, os valores ligados aos obxectos por encima do obxecto en sí mesmo. E, en segundo lugar, o descubrimento de valores, de significados, que non poden ser fácilmente transmitidos únicamente a través dos obxectos.